Punto 13, moción do BNG a prol da ampliación da acreditación por violencia machista, da creación de estatuto do feminicidio e da toma de medidas contra as consecuencias sobre as mulleres e a desigualdade económica. Portavoz nacionalista, ten a palabra. Sí, serei breve. Nós no BNG consideramos que as solucións a todos os problemas, bueno, neste caso concretamente polo que trata a moción a violencia machista, solamente as solucións propiamente ditas solamente van se se ataca a raíz do problema. O resto son medidas paliativas que, pois sí, son necesarias evidentemente, mas que mitigan un problema en lugar de mirar de erradicalo. Por iso propomos, vou saltar xa directamente aos acordos, propomos facer unhas cuantas melloras no ordenamento que temos e unha serie de actuacións, ou sea, e pedir unha serie de actuacións concretas nesa mesma liña a Xunta, e leo os acordos e remato. Pedimos instar a Xunta de Galiza a trasladar ao Goberno do Estado a necesidade de modificar a Lei Orgánica 1/2004 de 28 de decembro de medidas de protección integral contra a violencia de xénero, introducindo o termo feminicidio e iniciar os traballos para desenvolver o Estatuto de Vítima de Feminicidio. E introducir así mesmo, na citada modificación, a acreditación da situación de violencia machista, recollendo certificación da orde de protección ou da medida cautelar, ou documento acreditativo da propia orde de protección ou da medida cautelar. Sentenza de calquera orde xurisdiccional que declare que a muller sufriu violencia en calquera das modalidades definidas na lei, e tamén a certificación ou informe de servizos sanitarios ou sanitarios e certificación dos servizos de acollida da Xunta de Galiza ou do Concello. Informe das inspeccións de traballo, da Seguridade Social e calquera outra que estableza regulamentarmente. E do mesmo xeito, instámola a iniciar os traballos para modificar a Lei Galega 11/2007 de 27 de xullo para a prevención e tratamento integral da violencia de xénero, para incorporar igualmente a regulación do feminicidio e o Estatuto de Protección de Vítimas do Feminicidio. Finalmente, instar a Xunta de Galiza a mellorar os servizos de atención psicolóxica, información e selección laboral recollidos na Lei Galega 11/2007 para a prevención e tratamento integral da violencia de xénero e para garantir que o servizo do 016 de atención ás mulleres estea operativo e con medios reais durante todos os días do ano, as 24 horas do día. En segundo lugar, instar a Xunta a promover en diálogo con organizacións sociais medidas para contrarrestar a violencia económica sobre as mulleres e a rescisión dos contratos da Xunta con empresas que non cumpran coa igualdade salarial e laboral entre homes e mulleres. E despois dar traslado deste acordo ao presidente da Xunta de Galiza e do Goberno do Estado e facultar a alcaldía ou concelleiro en quen delegue para cumprir estes acordos. Nós entendemos que solamente visibilizando que este tipo de violencia é específica e diferente a outro tipo de violencia, incorporando este termo que ven da tradición e da, mellor dito, da doutrina política suramericana e que é específico, insisto, se visibiliza mellor o problema e se pode legislar especificamente para quen padece este problema, que non son só as mulleres asasinadas, sino a súa contorna máis inmediata tamén. Por un momento máis nada. Portavoz de Vetados en Común. Bueno, xa trouxera unha vez para a denominación do feminicidio, xa houberon a moción, votáramola favorablemente e, lóxicamente, calquera medida que se tome para tentar acabar con esta lacra, vamos a apoiala e, por tanto, lóxicamente, vamos a apoiar esta moción, nada máis. Portavoz de Betanzos Novo. Esta moción, bueno, xa veo a pleno pasado ano, por outubro, así, en Betanzos Novo, vai decir o mesmo que por aquel entonces, porque o problema para minimizar este problema é o mesmo, non? Concordamos coa moción, ainda que pensemos que, bueno, que o termo ou dominación pouco pode arranxar neste tema, pero ben, se todo que se dar paso hacia adiante, benvido sexa. O problema é o mesmo de sempre, a falta de recursos que se viron agravados polos recurtes nas partidas que teñen relación coa violencia machista. Nos últimos 6 anos sufriron un recorte do 26%. Certo é que para o do ano 2016 houve un incremento do 6%, cun total de 25 millóns, pero están lesios dos 34,3 millóns que chegou ter no 2010, 32 millóns que chegou ter no 2011, 24 que tuvo no 2012, 22 que tuvo no 2013, 21 que tuvo no 2014, 23 que tuvo no 2015 e agora este ano no 2006, 25, no? Quedan moi lexos esos 34 millóns do ano 2010. Nada, vai contar con todo o noso apoio e nada máis. Portavoz Popular.
Ben, dentro do Grupo Popular anunciamos que o noso voto vai ser a abstención, máis que nada por unha serie de conceptos dentro do primeiro acordo, non, con respecto ao que é a inclusión dunha serie de termos e dos cales non entendemos que sexan modificados dentro desta lei. Ademais, hai tamén outra serie de modificacións que xa non serían competencia da Xunta de Galicia, senón que son de carácter estatal e que evidentemente non é aquí a Xunta de Galicia quen de levar a cabo isto. Por eso, o sentido do voto vai ser afectado. Moi brevemente, dende o Grupo Municipal Socialista concordamos absolutamente co espírito da moción e o noso voto, por suposto, vai ser favorable. Portavoz nacionalista. O sentido de voto, esperamos ser votado. Betanzos Novo. Popular. Ben, señor secretario, somete a votación. Sométese a votación o punto 13, moción do BNG a prol da ampliación da acreditación por violencia machista, da creación do Estatuto do Feminicidio e da toma de medidas contra as consecuencias sobre as mulleres da desigualdade económica. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Se aproba cos votos do Grupo Nacionalista, Betanzos en Común, Betanzos Novo, Grupo Socialista e a abstención do Grupo Popular. Punto siguiente.